A pandemia deixou en branco a páxina de 2020, pero non puido coa de 2021. A Boa Vila recuperou os premios Pontevedreses do ano, impulsados polo Diario de Pontevedra, nunha emotiva gala marcada polos reencontros. Entre os galardoados, a Escola de Enxeñería Forestal, o actor Celso Bugallo e a deportista Teresa Portela. Tamén a Cruz Vermella na categoría de labor social. Porque creemos que esta mención representa el premio al esfuerzo, al trabajo bien hecho, al valor del equipo, a la solidaridad. Y sobre todo a la esperanza en que un mundo es mejor, en que un mundo mejor es posible. Pero sen dúbida o momento máis emotivo da noite produciuse coa entrega do premio de honra. Foi para todo o persoal sanitario da área de Pontevedra e o Salnés, máis de 3.500 profesionais que deron o mellor de sí para facerlle fronte ao virus. Nos hemos entregado superando los problemas, la incertidumbre y todas las dificultades a las que nos hemos enfrentado durante la pandemia para dar el mejor servicio y atención posible a nuestros conciudadanos. A gala acudiu tamén o alcalde da cidade, Miguel Anxo Fernández Lores, non deixou escapar a oportunidade de agradecer aos sanitarios o seu esforzo fronte á COVID. Que tantas vidas levan salvadas ao longo das súas carreiras, pero que neste último ano acapararon boa parte das nosas miradas e boa parte dos nosos aplausos. Sen dúbida, a sociedade está con eles e con elas e seguirá, e agardemos que a sanidade pública poida continuar sendo un dos nosos orgullos como cidadáns, orgullos máis elevados e significativos. Tamén o presidente da Xunta destacou o traballo dos sanitarios e recoñeceu o resto de premiados. Un exemplo, dixo Feijóo, da Galicia que se esforza e traballa prol dos demais. Todos eles forman unha selección representativa da sociedade pontevedresa e tamén galega. Están avalados polos éxitos en diferentes áreas de actividade e son tamén unha consecuencia exitosa dos pactos. Platón, en El Político, equiparaba o gobernante cun tecedor que tece vontades, e creo que esta fermosa metáfora é aplicable a todos os que, sen exercer a política, crean, se esforzan e traballan polos demais. E indicou que Galicia e Pontevedra seguirán tendo un futuro prometedor se somos quen de acumular propostas que non destrúan o que xa temos.